da agrupación instructiva de Camouco. Este é o primeiro grupo que temos. Bueno, vai haber 3 grupos, hoxe un que... Asociación Cultural Artabia. No, o grupo Artabia, pero a obra é por un puñado de votos. A seguinte vai ser o día 15, penso que é, o 6, que vai a ser As vellas non deben de enamorarse, que é o grupo de Buxía. Como que non? De Ribeira. De Rianxo, perdón. Esa que tiña, sí, por outro lado, de Rianxo. O día 30, o grupo Pez Parallé de Doniños, no, Doniños este, de Fenes, que van a poñer a Casa de Bernarda. Bueno, esas 3 obras van a ser outono teatral na agrupación instructiva. Aparte de eso, noso grupo, a Tenencia Teatro, mañán actúa na Iglesia de Limodre, con unha rosa e unha rosa. Noso grupo sabedes que ten moitos premios por o mundo adiante, e representou a obra nun montón de veces, aquí temos varias actrices tamén. E bueno, sabedes que en Redes, en Camouco, houve unha gran tradición de teatro. Fai de 150 anos, as comparsas que se facían aquí eran xa un preludio do teatro, non? Se criticaban ao grupo contrario nas políticas, grupos de xente que se levaba mal, e había as comparsas de final de 1800. Despois, nos anos 20 do século pasado, houve teatro. Nos anos da República tamén. E durante a guerra e a posguerra tamén houve grupos de teatro que tenemos referencia. Nos anos 50, no Salón de América, moitas das que estamos aquí, íbamos coa silla cargando, moitos, coa silla a ver as obras que se representaban ali, que dirixía sempre Iserni. E había un elenco de actores e actrices que andan moitos por aí aínda, que reunimos un día para unha recopilación dos datos que vamos a facer un artigo para poñer na revista da Tenencia, seguramente, para que sepamos un poquinho máis de lo que era o teatro en Redes. Bueno, despois dos anos 50, no Salón de América, ainda houve outra volta máis, nos anos 70, tamén con Iserni, no casino. No casino, pois tamén houve xente non se dá, me parece que Melchor traballaba, Carmelina, bueno... El tío traballaba. El tío empezou nos anos 40 e estuvo hasta o final, hasta os 70 traballando sempre nas obras de teatro de Redes. Quer dizer que en Redes hai unha tradición do teatro que leva xa moitos anos. Entón, seguimos con esta tradición, o grupo actual, que leva moitos éxitos, e facendo tamén que veñen aquí outros grupos de outros lugares a presentar as súas obras neste... Bueno, entón, Eduardo Mera, que é enterado da obra de ahora por un puñado de votos do grupo Artabia de Doniños, que vai falar de Ferrol, non é de Doniños, non que é de Doniños, a mí me dieron toda a información cambiada, un puñado de Doniños. Bueno, pues, entonces, que é eso? Se non é de Doniños, de Ferrol, sei que eres sobre a reconversión, pero vai contar mellor él para saber... Xa vos conto, entonces... De nada. Bueno, pues nada. O grupo pertence á Asociación Cultural Artabia de Ferrol. É unha obra que presenta unha obra de teatro colaborativo que se chama o teatro corporativo. Digamos que é unha obra que non está baseada nun texto escrito previamente, senón que é creado polos propios actores e actrices, polos propios componentes do grupo. Neste caso, digamos que sería como unha referencia a historias pequenas dentro dunha historia máis grande, se recoller retazos da historia e elaborar a partir de aí os textos necesarios para poder levar adiante a obra. Neste caso, a representación refírese á reconversión naval que hubo en Ferrol. A xente que, digamos, a obra ou a expresión da obra se fixo a partir de reunións con persoas que traballaban en Astano naquel momento ou persoas que eran, neste caso, o punto de vista vai ser o punto de vista da muller traballadora ou da muller que estaba casada con traballadores de Astano.
se fixeron previamente, antes de elaborar o texto, se fixeron reunións con persoas que pasaron por aquela situación e a partir desas reunións se elaboraron historias, se recordaron anécdotas, se foron recopilando cousas e as propias actrices, neste caso son actrices e hai dous actores, as propias actrices e actores elaboraron os textos, elaboraron os textos, a directora ideou, entre todos, idearon un pouco o escenario no que se desenvolve, que é unha especie de Monopoly, neste caso, un Monopoly moi especial, non? E, bueno, nada máis, é simplemente, pois, a directora non pode estar aquí porque está enferma, Helga, é a directora e a creadora da obra, e, bueno, eu estou aquí de sustituto, simplemente. Entón, nada, vamos a empezar, facer o favor aos móviles en silencio, por si non nos lembrades, e a partir de aquí... Seguimos falando. Elga Méndez é de Maquinaria Teatro. Sí. E outro grupo... Outro grupo, Maquinaria Teatro. Este grupo non ten nada que ver con Maquinaria. Dirixe aquel, dirixe este, que digamos que este sería unha especie de escola de teatro. Son de teatro totalmente aficionado. Na Maquinaria Teatro é unha actriz, aquí é directora e profesora. Bueno, aparte de eso, quería outra cosa máis. Por un puñado, se ve que estaba escrito en galego ou ruso, que como vos ferroláns, seguramente seguirán a teoría de Carballo Calero, ferrolán de honra, que abogaba por o galego ruso. Sí, pero bueno, Non ten que ver. me parece que non ten que ver. Neste caso. Puñado. Bueno, pues nada. Vayan a Casiña Bazán.
mulleres non temos brazos, boca e calete para remanjarnos e reverter esta situación? Eu agora mesmo estou en situación de regulación de emprego na Bazán, pero vou igual, non vai a ser que me queiran perder de vista. Bolígamos sangue nas veas de laiarnos todo o día. E nós as mulleres que outra cousa podemos facer. Xa nos chega ben con apañar un prato pa mesa e andar de fiado na tenda. A Pepa vai anotando na libreta das contas. Fía que te fía, fía na roca. Non sei cando lle poderei pagar. E abondo teño con que lucho. Non gasto os 4 patacos que temos no bar. Cada vez bebe máis. Chega dando tomos como un can e paga con nós a súa impotencia. Pero, Carmela, algo hai que facer. Eu vou llevar como a Marisol. Algo temos que remanjar, non sei. Outro día eu estou falando con Felisa, a muller do soldador, e díxome que hai unhas mulleres de Ponte de Lume que se están a organizar. Ai, sí, pois algo aí. Queren unir as protestas dos traballadores para botar máis ruido. Tanta reconversión. Para que? Para reconverternos en pobres. Isto, o que é? Son despidos masivos que non nos conten contos, que non se reconverte nada. Pero nada de nada, que non nos conten contos. Hola, mozas. Hola. Hola, Victoria. Pois moi ben, que acallando? É algo de cargar con este panorama. Pois claro. E ti que? Pois eu... A calcetar hasta non. Pois... Calcetar pra non darlle a cabeza, aprender a facer as temezas, calcetar e facer un xersei, un punto, unha suelta e vos do revés. Calcetar e facer un xersei, un punto, unha suelta e vos do revés. Eles din que na casa queremos, que pra folgar aproveitemos, pero a 6 sempre me levantar, porque alguna xente non me de fiar. Pero a 6 sempre me levantar, porque alguna xente non me de fiar. Algúns din que o temos merecido, non discuto con malnacidos, e as mañas sempre no asteleiro, así chova, así nera, así sexa ferreiro. E as mañas sempre no asteleiro, así chova, así nera, así sexa ferreiro. Eu non aguanto máis esta situación. Home! Os pícaros están mal. Pois non che falo do rehome, que está ao borde da tolemia. E non temos un peso para ir ao psiquiatra. Home! E como vayas a ambulatorio, fancho un velorio. A mí xa me chega con ver como pagar os recibos. O butano, a auga, a luz. Como nos corten a luz, habemos de ter que ir todas á miñosa. Niso estamos todas. Sí, niso estamos todas, Pero a ver, deixadnos xa de tanto laio. Mirad, escoitando un momentiño, hai unha asamblea de mulleres na comarca que se están organizando para xuntarse e facer forza e defender os traballos dos compañeiros e das compañeiras. Iso é o que lles estaba a contar eu a un anaco. Queren unirse as protestas dos traballadores para facer máis ruido. Pois, que podemos facer? Que podemos facer? Pois que podemos facer? Pois a ver, pois o que podemos facer é organizarnos, chamalas por teléfono, falar con todas as mulleres dos traballadores que coñezades para xuntarnos e facer máis forza. Iso é, todas xuntas. Todas xuntas, sí. E falando de movilizacións, os alcaldes da Bisnaga convocan unha gran manifestación en Madrid. Van 5 trens e 40 autobuses a levar os manifestantes á porta do Congreso. Que vos parece se convocamos unha asamblea para esa data? Pois moi ben. E podemos dicirles que traen ideas para as movilizacións. Pois sí. Polo de pronto, podemos propoñer negarnos a pagar os recibos. Se non hai traballo, pois aquí, nin luz, nin butano, nin auga, aquí non se paga. Moi ben. Iso é, aquí non se paga. Eso é. Vayan á casiña medios de comunicación. ¡Felipe! ¡Guerra! ¡Hasta non se cerra! ¡Felipe! ¡Guerra! ¡Hasta non se cerra! ¡Non nos mires! ¡Únete! ¡Non nos mires! ¡Únete!
As mulleres traballadoras do naval fan un chamamento á desobediencia civil. A Coruña, 8 de xaneiro de 1985. Xulgados 13 familiares de traballadores de Astano. Ferrol, 22 de febreiro de 1987. Navantia, Ferrol, 8 de marzo de 2022. Os comités locais de igualdade dos estaleiros de Navantia na ría de Ferrol fan un chamamento a asistencia ás manifestacións. No seu caso, visualizarán a súa protesta coa iluminación durante toda a semana de sitios estratégicos dos centros de traballo. Vayan á casiña Comité de Empresa. Daqui non sai ninguén hasta mentre non se planifique un plan de salvación para a comarca. Nós non aceptaremos máis despidos sen emprego alternativo. A administración é tallante, sen reducción de persoal e inviable a reconversión. Non pode haber máis despidos. Hasta non perdeu máis de 1000 postos de traballo, iso sin contar os 3.500 das compañías auxiliares. En 82 perderonse 24.000 millóns de pesetas. Xa a hora de que se miren outros aspectos, non? Como a mala xestión dos hoteleiros, por exemplo. Perderonse contratos pola incapacidade de acción, que, por certo, non variou a pesar do cambio político. É que precisamos algo máis que parches para tallar as vías de auga. Sí, a situación é moi grave polo incumplimento dos acordos navais anteriores. A fórmula é sempre a mesma, reducción de persoal. Nós non aceptaremos máis reducción de persoal. Nós tamén. Só o goberno socialista pode sacar ao sector naval da lameira na que se atopa. Ai, pois temos lameira para anos. Xa, pero... O que non se pode consentir é que se manipule a información por parte de algúns voceiros sindicais. Que se manipule. Deixémolo xa, que aquí cada quen é fillo da súa nai e do seu pai. Convocamos manifestación para o 13 de febreiro. A saída era as 12 do Estado de Manuel Rivera, non? Con bancarta unitaria. Sí, e con outro de ningún se despido da Asamblea de Mulleres de Ferrol e Comarca. Hai prevista unha reducción de personal na Bazán e urxe mobilizarnos. Os da uso están de acordo, os vosos... Por nós adiante. Nesta convocatoria nos non entramos. O goberno de Felipe González levou a cabo unha conflictiva reconversión coa Lei de Reconversión Industrial e Reindustrialización de 83. Supuxo un gasto para o Estado de 1,5 billóns de pesetas. Destruíronse 83.000 empregos, afectando directamente a localidades como a súa, Ferrol, Xixón, Sestao, Getafe ou Puerto Real. Coa idea de acabar con unha industria obsoleta, acabaron con gran parte do tecido industrial do país. Sen xerar industria nova ou alternativas con base sólida. A economía española non pode facer fronte á crise. É un caldo de cultivo para a especulación. A entrada na CEE obriga a un desmantelamento mal chamado de conversión industrial. E aí estamos. Vaya a casiña, vai dique 2. Chaman vestidor por non saludar o pai, por defenderme. Gracias, Manolo. Compañeiros que antes respetaban o meu saber no traballo, retiran o saúdo. Non entenden que eu non teño nada por o que perexar.
entender a súa situación, porque quedan sen traballo e as súas familias sen ingresos. Pero eu non. Eu sigo aquí facendo o chollo que antes facían 4 persoas. Traballo de 7 da mañá ás 3 da tarde. Teño 4 latas. Cobro pouco máis de 50.000 pesetas. E os domingos se fai o tempo. Vou a dar un paseo pola praia de Valdoviño, vou a picar uns chipirons aí da Cedeira, que están moi bons. Estudiei bacharelato elementario e secundario. E tentado estive de estudiar o superior e despois apuntarme a económicas en Santiago. Pero o tempo e as situacións que vivimos non me animaron. Hai compañeiros que levaron a cabo ese reto e son coñecidos nos sindicatos como a Escola de Economistas de Astana. Ainda que todos teñan calos nas mans, despiden a manchea milleiros de traballadores e chámanos excedentes brutos. Iso somos, excedentes brutos. Vaya, que non lle somos rentables. É duro sentirse só e asinalado. É menor. Pero que podo facer? Parar e facer fora? Ótimo turbinado. Ben consello hoxe. Se esta situación continúa, que ten toda a pinta de continuar, e teñen que elegir entre todos os que quedamos quen é o seguinte en sair pola porta, eu non teño familia, pero non podo permitirme esa situación. Chámanme esquirol. En parte sinto que traizoa a miña conciencia, pero non podo permitirme quedar sen chollo. Non sei facer outra cousa. Eles teñen familia, e pode verse novos que teñen familia, pode atopar outra vida noutro lugar, pero eu non. Se me chegara esa situación, non sei que faría. Non, di que farías? Non me fagas caso, ótimo truquiño. Vayan a casiña e... Lei 27/1984 sobre reconversión e reindustrialización. Juan Carlos I, rei de España. A todos os que a presente vesen e entendesen, sabede que as Cortes Xerais aprobaron e eu veño sancionado a seguinte lei. Capítulo 6. Medidas laborais. Os plans de reconversión incluirán como mínimo e as sancións os calendarios de aplicación, a determinación dos criterios que a ejecución das medidas de mobilidade geográfica e funcional, el desenvolvemento dos programas de formación e adaptación profesional, a aprobación dun plan de reconversión, os efectos e as empresas acollidas ao mesmo suspender ou restringir as relacións laborais e aplicar as medidas de mobilidade geográfica e funcional. Despide 500 traballadores. Que frío fai. Que? Damos por rematada a reunión de hoxe e tomamos un café? Eu teño os corpos para cafés, despois dos 500 despidos de onte. Xa, pero dende algo levamos parado un mes en toda a mañá. Xa está todo decidido para a acción de hoxe. Vos pensades que iso de ocupar o petróleo que temos no muelle funcionará? Ai, funcionar non sei
xa xente? Un pouquinho todas, non? Cada unha un grupiño, porque cantos máis que xamos mellor. Pois sí. Pois sí. E quedamos a 6 ao pé do Uxanca. Do que? Ai, do petroleiro, muller, é o nome do petroleiro que está atracado nun dos muelles do estaleiro. É que non sabes de inglés ou que? Pois a verdade é que entre os pequenos e os teleiros non se tiven moito tempo de aprender inglés. Veña, muller, non te enfades. Ai, que te está a cousa con iso do stick inglés. Daquela 6 no petroleiro. Veña, sí, vámonos. Sen pasar por casa e sin cobrar un peso. Érgome. E mentras almorzo, miro por la ventana as luces do esteleiro e penso en os coches que ali entran, a xente que traballa. E todo isto non pode desaparecer. Mentras saio a comprar o pan e 4 cousiñas, porque non dá pa máis a cousa, podo sentir o medo das demás mulleres. Non temos certeza do noso futuro, nin do futuro dos nosos fillos. Nos vivimos en San Valentín, barrio obreiro de toda a vida. E aí, os problemas da reconversión están á orden do día. As mulleres facemos corriños, e non falamos doutra cousa. Non sabemos que vai pasar, e non saber dá medo. Cando regreso a casa, a cabeza segue a furar. Non dou asimilado todos que oí e sentín. A sirena do asteleiro me din que o meu home regresa. E cando chega, noto yo. Non é a mesma persoa. Non ten ilusión, non ven paroleiro como antes contando chistes e contos. Mentres comemos, contolle o que escoitei no economato. Non di nada. Entón, eu quéntome. Quero acompañar as manifestacións e as protestas. Pero el só berra. Non, esas non son cousas de mulleres. Logo a tarde, volvo a marchar. E aquí quedo eu, como boa muller, con as miñas tarefas, sin esperar máis nada. Un día sí e outro tamén. Os fondos europeos financian a túa plataforma offshore. Cobra 100 millóns. Sí, un momento, por favor. Don Emilio, le llama don Marino, el presidente del comité de empresa. A ver qué quiere ahora este papanatas. Marino, hombre. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Alguna queja que añadir a las de ayer? Ay, me tienes vapuleado con tanta petición, Marino. No te enfades, hombre, pero no te enfades. ¿No ves? Que estamos los dos en el mismo barco. Los dos remamos en la misma trainera, Marino. A ver, ¿qué es lo que quieres? Pero, hombre, ¿cómo voy a estas alturas a promover una nueva promoción de aprendices, Marino? Es imposible. Además,
los últimos, están muy bien preparados. Matemáticas, tecnología, interpretación de planos, se los van a rifar a las empresas, Marino, incluidas las del extranjero. No te enfades, Marino, hombre. Si no pasa nada, son jóvenes. Y si se tienen que marchar un tiempo por ahí, pues tampoco es una tragedia. Digo yo, ay, Marino, ¿qué más quisiéramos nosotros? Vernos con su edad, recorriendo el mundo, sin familia que nos vigile. Ay, pero claro, hombre, ¿y los mayores? ¿De qué os quejáis, Marino? A ver, el sueldo casi íntegro, 50 y pico de años y a vuestra casa. Es que sois unos cenizos, Marino. Si no dais oportunidad que las cosas cambien, ni siquiera cuando cambies por vuestro propio bien. Pero claro que se va a relanzar Astano, Marino, claro que se va a relanzar Astano, lo verás. Nos vamos a convertir en poco tiempo en el primer constructor de plataformas eólicas de Europa, Marino. ¿Tú sabes lo que es eso? Eso va a ser un hito en la historia de este astillero, un nuevo hito en su historia, Marino. Plataformas semisumergibles que van a poder operar a 400 metros de profundidad. Y vamos a invertir en innovación tecnológica. 2 propulsores, motores eléctricos de 3.500 caballos y el acero. 15.000 toneladas de acero para hacer el casco, Marino. Trabajo para los armadores y soldadores, que es otra de las murgas con las que siempre me das lata, Marino. Claro que sí, esto va a ser un hito, ya te digo, esto del astillero. Y además, vamos a necesitar, no sé, más espacio en la ría, Marino. No sé, tendremos que pensar en algo. Tirar el puente de las Pías o algo así. Claro que sí, Marino. Venga. Ay, si os ahogáis en un vaso de agua, Marino. Venga, nos vemos mañana. Y continúes con tus quejillos, Marino, que pareces una plañidera. Vale, hasta mañana. Gracias, Victoria. Sí. Don Emilio, le llaman de dirección de personal para hablar de su traslado a la factoría de Cádiz. ¿Te puedo marchar, Victorita? ¿Te puedo marchar? ¡Menos mal! Estoy de esta ría, de esta lluvia, de esta humedad y de estos payagos que no se sabe si sube o si baja. ¡Hasta los cojones! ¿Nunca os ha pasado eso de levantaros con sudor frío, con un desasosiego? Pues eso me pasó a mí el otro día cuando desperté y no sabía dónde me encontraba. Les cuento. En el sueño me veía trabajando, y duro. A mi alrededor, un montón de hombres vestidos igual que yo. Bueno, más bien yo vestí igual que ellos, de obrero. Con ese buzo azul tan esaborido. ¿Dónde está mi chaqueta de pana, por Dios? Yo miro a mi alrededor y no conozco a nadie. Giro la cabeza al oír mi nombre, Felipe por aquí, Felipe por allá, e incluso se acordaban de mi madre. Yo estoy que no me entero de nada. Me limito a observar y de repente me doy cuenta. Estoy en Astano. ¡Qué temblor de canillas, por Dios! A mi alrededor todo el mundo enfadadísimo. No sé por qué. Aquí nadie sabe nada. Yo, en fin, tenía que firmar y por afinidad irme por el sur y no por el norte, que además me quedan más lejos. ¡Talante, señores, talante! Pero qué miedo, señores, qué miedo pasé. Vayan a Casiña, Goberno Central. O Felipe moito baila, ao señor que máis convén. A Unión Europea canta, bailalle moi ben. Bailache, Felipinho,
bailaches, baile coa sé, baile coa sé, baile coa sé, bailaches Felipiño, baile a você. O Felipe verde baila coa chaqueta de pana, a chaqueta de racho e a moveira liñero. Bailaches Felipiño, Baile no tocar, dime con quen bailaches. baile coa patronal, baile coa patronal, baile coa patronal, Bailaches Felipiño, baile no portal. as obreiras non lle bailan, e Felipe anda a moer. Bailan coas súas familias e hai che moito que roer. Bailaches Felipiño, Baile, sí señor, dime con quen bailaches. baile que calor, baile que calor, baile que calor, Bailaches Felipiño, baile, sí señor. Vai á casiña de escola a Xunqueira. Ás veces teño a sensación de ser toda eu, o resto dun naufraxio. Que despois de caer dun barco e pasar días nadando, loitando contra as ondas embravecidas, por fin esperto nunha praia. O corpo cheo de vellas e engurradas punchas que se cravan no meu pelexo. E de arredor da miña cintura, enredado, un cabo branco e grosso que arrastro cando a min. No cabo van enganchadas moitas cousas. Algúnas están enteiras, outras rotas, e de algúnas xa só quedan os restos. Non consigo ver o final do cabo, está moi lonxe, agochado debaixo da madeira. Fortemente collidas aquí no cabo, peretiño de min, están as miñas dúas nenas. E menos mal que elas seguen a rir. Sempre rebulindo, sempre inventando cousas, sempre enseñándome de outro xeito, o que eu pensei que xa sabía. Elas son unha fonte inesgotable de enerxía. Esa enerxía transforma a min noutra muller. Unha nai é unha muller que milita no fundamentalismo do amor aos fillos. Para ben ou para mal, converteste nunha radical. Quen lle fai mal aos meus fillos acabou para mí. E aquí estou, enredada nesta pila de cousas que non consigo arrastrar. Tirar do meu Xoán, para facerlle ver que non sei como, pero que imos sair desta. Vixiar que non beba demais, e quitarlle esa lelle da cabeza de que se fai vello con 30 e pico de anos. Tirar de miña nai, que desde que morreu papá non ten ilusión por nada. Tirar do meu traballo en correos, tirar da casa, tirar da vida, tirar do meu irmán máis novo, que a cabeciña moito lle traballa. Da última, eu ainda non me recuperei. Pero non quería pillar a indemnización da Estado para montar aquí en Ares unha granxa de caracolas. Pero, diz que lle dixo un Dazur, que había que ser creativo nestas circunstancias. Pero, e se cho di o Dazur, o da oficina Dazur, que te tires das puntas das pies en baixo, tiras? Tirar da miña irmá máis nova, a espabilala, e que dunha vez por todas día un pan na mesa. Pero claro, non é este o mellor momento. Agora, que está a piques de ter que pechar o seu comercio. A reconversión é unha miseria. É un mal de todos. Se fora un mal meu, só, eu para mí ten a ver xa. Pero hai que tirar por todas as cousas que van atadas no cabo. E sabedes o que máis me doi? O que máis me doi é ter que escoitar a algúns dicir que os traballadores do hosteleiro son parados de luxo. Ou peor ainda, que lles está ben. Sí, sí, que lles está ben por estar afeitos a ganar de máis. Iso din algúns. É unha de dúas. Ou eres moi miserable para decir iso, ou non teñen idea de que disto só saímos todos juntos. E separarnos non é unha proposta seria de solución.
soltar lastre. Eu só quero soltar unha parte deste lastre que non consigo mover de debaixo da marea. Son nai. Son forte. E son nova. Eu só quero soltar lastre. Fuches elexido presidente da Xunta. Tradición histórica masculina no sector. Crenza na incapacidade femenina. Carencia de infraestructuras na empresa. Complicacións de recolocación de mulleres embarazadas. Pouca sensibilización para igualdade e conciliación. Escaso interese por traballar no sector. Receo generalizado para a integración. Falta de interese en profesións con componente físico. Xornada laboral. Para os axentes educativos e formativos, inexistencia de itinerario formativo regrado, orientación laboral de xénero, falta de información sobre saídas laborais. Institucións. Escasa penetración de campañas laborais. Escasa contía en axudas. Sociedade, rexeitamento e pouca consideración cas mulleres que traballan no sector. Falta de sensibilización. Despois do análise realizado por nosos expertos, en líneas xerais coinciden que pasou moi pouco tempo para que as cousas cambien sustancialmente. Ainda que pouco seguimos conseguindo cambios. Moitas gracias. Miña neta vai entrar na empresa, unha nómina cada mes, e a moito se reconcome, con 15 anos vai a ganar como un home. E a moito se reconcome, con 15 anos vai a ganar como
como cada mañá, meto no meu bolso unhas agullas e alá para facer a única cousa que podo facer no meu posto de traballo. Tecer. Non nos deixan nin tocar un papel. O chegar ao estadeiro veñen a miña cabeza eses medos dos primeiros días de traballo, cando entrei con 15 anos como administrativa en Astana. Era todo tan diferente. Éramos moi poucas mulleres. Podías escoitar o barullo dos compañeiros preparándose para o traballo. Hoxe, non soa nin un martelo. A reconversión trouxe un silencio que pesa como un morro. Afilei no sindicato e son activista. Casei con Manuel e tivemos 2 fillos. Manuel era un traballador dunha empresa auxiliar. Vivíamos folgados e gastábamos todo en Ferrol, que non nos tratou moi ben en época de crise. Polas miñas mans pasaban os números e eu non entendía que se o norte producía beneficios e os sur pernas fosen os asteleiros do norte os que levasen a peor parte. Felipe González tira polo seu. Despediron o meu home. Despediron o meu home. E cando eu marcho a traballar de madrugada, deixo os pícaros dormindo. Mira o face do meu home e murmuro: grazas, Manuel, por apoiarme sempre, na casa, na vida e na loita. De novo outro día de asambleas, acordos, fixar accións, miradas tristeiras que amosan incerteza, rabia e desalento. Moitos amigos achéganse para contarme as duras condicións nas que viven, como se eu fose allea a tal situación. Son forte, pero como dicía miña nai, as pedras do camiño tamén estachan. Se cadra serán hoxe os que queiran acollerse as indemnizacións. Pan para hoxe, fame para mañá. E ainda temos que aturar que nos digan que somos xubilados de luxo e non despedidos. Paseo polo peirao do asteleiro. Avisa, Mar, axúdame a aclarar a mente. Muller, non chores. E esa nosa bandeira, a nosa forza, se caes ti, caemos todos. Esa nosa bandeira, a nosa forza, home Vicente, vivir, traballar nun mundo de homes, onde vos sodes as cabezas visibles de todas as movilizacións, e nosas mulleres quedamos sempre nun segundo plano. E que me digas que esa non é a vosa bandeira. Non ten razón de ser. Pero négome a renderme. Se cadra hoxe, cando chegue, non terei outra cousa que facer. Non sei se toca facer albaráns, cargar camións, ocuparme das contas ou tecer para matar o tempo. Hoxe, quizáis, moitos marchen para fora, collan traballos fora, ou collan as indemnizacións porque hai moita necesidade. Non digo nada, pero nós non temos ningún peso. A min chamaronme 3 veces para marchar. Pero sigo aquí, sin saber moi ben o que vou facer hoxe. Se toca cortar as vías de tren, ou non facer nada, estar de folgado aí no asteleiro. Manuel, meu home, dime que se eu que decidas a marchar ou non. Que é o meu traballo. Pero eu decidín quedar aquí, onde teño a miña vida, e loitar por ela. Non hai carga de traballo. Reconvérteste en eólica mariña. Eólica mariña. Eólica mariña. Pero espérate, o eólica mariña. Pero, a ver, ¿esto qué é? ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Qué é isto? Non sei. Vimos a mí.
esos gigantes que venían a destruir. Son esos gigantes, desarrollos regueros. Son esos gigantes con brazos longos, ferro, ferro, ferro. Vaya a casiña Casa dos Enxeñeiros. Nacín nunha familia acomodada, pero de dereitas, e coas ideas moi machistas, coas que eu non comungaba dende nena. Chamábame Ovella Negra, porque sempre debatía cos homes da familia sobre o seu xeito de pensar. Ainda levei máis dunha labazada. Pasaron os anos, pero eu nunca quixen casar. Ainda así, tive unha filla, como se decía daquela, filla de solteira, a vergonza da familia. Meus pais mantíñame mes a mes. Podía vivir sin traballar. Iso non quere dicir que eu estuvera de brazos cruzados, senón que con eses cartiños axudaba a moitas familias a que non pasaran fame. E facíamos reunión na miña casa, onde falábamos de política ou de como cambiar as cousas que non nos gustaban. En teoría, eran reunións da más de casa, pero do que menos falábamos era das cousas da casa. As mulleres viñan cos seus pequenos, e mentras eles xogaban, nós debatíamos. Estábamos a facer algo que non estaba ben visto neses tempos nin na nosa sociedade. Esa sociedade que quede a muller calada e na súa casa. Por algo nin casei eu. Meus pais souberon das reunións, e así fun, desterrada da familia. Tiven que buscar traballo. A verdade non me costou moito, por ser familia de quen era e filla de enxeñeiro. Así que comecei a traballar en Astana. Ali entrei polos dereitos das mulleres traballadoras, porque o sector naval está cheiño de homes. As mulleres traballaban principalmente na administración, nas oficinas. Cando entrei, estaban a montar o ordenador central, con terminais IBM, con pantalla de fósforo, que nos comía os ollos. As mulleres principalmente, que somos as que traballábamos en administración. Levábamos todas os bolsos petados de botes de colirio. Eu fago o que podo. E síntome ben, porque fago o que teño que facer. Ainda conservo moitas amigas que son familia e apoiámonos agora moito máis que nunca. E penso que se algunha das cousas que pasaron de aquela pasan agora, non nos cala nin Dios. Cidade deserta, as rúas molladas, pechado, en venda, traspásase a nada. Sentes a moriña, o ligar da xente, das risas. Un frío aceirado fica na túa alma, na túa gorxa, con desgarro, un berro no que clama. Dos barcos as buguinas no mar se escoitan, mas son ecos de outro tempo. Grandes titáns emerxen da memoria soterrada, nun sepulcro húmedo e frío que penduran desas gradas. Que che queda, Ferrol? Quizabes non queda nada. Baixo da luz dun farol, o teu corpo morre, descansa. Érguete xa e di, basta! Se xuntos podemos, que en talas túas entrañas quizás sería posible recobrarnos a dignidade, a esperanza.
Iba a entrar nunha silla para sentarse.